Ola, benvidas e benvidos ao novo programa de GZ Música TV. Xa tiñamos ganas de volver á música ao vivo, con sentidiño, pero apostando pola música do país. Dentro sumario. Benvidas a un novo programa de GZ Música. Xa somos xuventude prexubilada grazas aos Vacalouras. Coñecemos o Metal Folk 2010 e pechamos coa segunda parte de Original Galego. Comezamos! Aquí na Sala Máster en Mordor, digo, en Vigo. Estamos cos Vacalouras que están presentando o seu novo traballo, Xuventude Prexubilada. Aquí están o Gabi, o Navarro, o Víctor, o Pepe e máis Juan, colaborador para algún dos temas. Gabi, contanos, había ganas, non, de sacar isto por fin, de presentarlo á xente, non? Joder, pois por fin podemos presentar o disco. A verdade é que levamos tempo, levamos meses dando a turra, sacando videoclips, levamos tempo traballando bastante nel, gravamos na pandemia, ou sexa, tiñamos unhas ganas enormes de librarnos disto e agora temos unhas ganas enormes de tocar e de reventalo como poidamos. Porque é o primeiro concerto, voulle preguntar a Navarro, é a primeira vez, o sea, o primeiro concerto post-pandémico para vos. Sí, eu penso que sí, pero bueno, xa estivemos por aí tocando coa orquesta Neverloura, sí, pero para Vacalouras, sí, pero co Vacalouras, sí, eu non sei cando foi a última vez que tocamos, cando foi. En un furancho, no Xambrais, sí. Ah, vale. No 2020, sí, fai, non sei, ano e 8 meses, unha movida eu así. De feito creo que o COVID orixinouse alí. E nos expandimos un pouco o COVID en ese concerto, eu Ese creo. concerto foi o foco principal. Bueno, falando de furanchos, non? Que estades falando que o último concerto foi nun furancho. Hai que decir que viñamos ahora, bueno, estivemos falando antes, botando contas, que a primeira banda que entrevistou GZ Música para GZ Música Televisión foi precisamente os Vacalouras na súa xira furancheira hai 9 anos xa no furancho alí, Mala Herba en Matamá. Impresionante, facendo apostolado pola rúa, non sei se o lembras, Gabi. Sí. Que, como, que Sí. canto, como, que lembrades daquelo? Fora hostia, eso daquela decidíramos en plan, buah, temos que tocarnos furanchos. Ajá. Penso que o contáramos naquela entrevista, ademais que mal justo, viñerades onda nós, de primeira Home, entrevista sí. fuches onda os Vacalouras. E decidíramos en plan, buah, anda que non molaba tocar nas festas de parroquia nos furanchos, tocar no San Blas, no San Amaro, e fora no San Amaro, cando nos entrevistárades, Ah, pode e ser, en nos o que facíamos era ir aos furanchos probar o viño e preguntarlle á xente do furancho, oe, molaríache que tocáramos aquí? A xente moitas veces dicía, ostra, pois sí, pois probamos ou tal, e así saíu todo o Non rollo. sabía onde se metían tamén, Buah, foi a No. hostia. Como é, Pepe? Non sabía onde se metían, eh? Realmente cando chegábamos alí un momento, era como si fora unha especie de estudio da zona, en plan, ti crees que si poderíamos poñer aí un ampli, a batería aquí, ti crees que podíamos facelo? E logo nas nosas cabezas estaba todo xa proxectado como un concerto 100%, como un concerto enorme. E logo, claro, chegábamos con todo alí a probar e tal, e unha vez, como había sido? Que non había toma de tierra, E tiveron que clavar un ferro enorme no chan e pum, pum. E nós en plan, bueno, a ver, pero aquí que vai pasar hoxe? Non o sabemos, vamos morrer hoxe ou non. Ese era meu único pensamento realmente. Bueno, xa mirades que fixeron música e tamén tiveron nocións de física básica polos furanchos, non? Aprendendo as tomas de terra. Bueno, é que a banda como evolucionou, quero dicir, que queda daqueles Vacalouras de hai 9 anos e que hai de novo nestes Vacalouras? As caras son, non sei si todas o 100%, non me acordo si estás ti dende o principio, estades Sí, os catro, non? Dende o principio sempre sodes os estamos mesmos, non? nós. Entón, pues, Pasa que parecemos distintos porque estamos acabadísimos. Claro. No, eu en Navarro que miraba moi formal, ahora non me cuadraba, eh. No, Navarro foi o que máis evolucionou realmente. Xa é tan alto como a min e ao principio era máis baixiño que Víctor ou que Gabi. Era o Claro, máis porque baixo de todos, o máis baixo de cantos todos. anos tiñades cando empezases coa banda? 17, 18 anos Eu tiñades? tiña 17, Gabi Víctor 16, Navarro ti tiñas 14. 16. Claro, que erades uns nenos, aínda ahora 15 sois uns Navarro rapaciños. Sí, bueno. Eu 16, e los dous 15, Navarro 14. Cando empezamos, xa eu teño 30, pois fai contas. Como evoluciona o grupo? Nes 15 anos xuntos, que cao, casi sin, no, 15 ou sin casi. Como evoluciona? Eu penso que a parte da gracia a min o que máis me mola desta banda, ademais de que un proxecto moi noso, é que somos los catro, somos os Dende catro que sempre, comezamos non? dende instituto, Claro. que nos levamos aturando dende tanto tempo e seguimos adiante, e sorprendentemente. E iso que temos gustos diferentes, entendemos a vida de forma diferente a veces, pero nos tiramos pa diante igualmente. O que pasa é que claro, respecto a antes, cal é a diferencia? O corpo as paja, o corpo, polo menos pola miña parte, o corpo as paja, menos Navarro efectivamente, que foi o único que evolucionou para ben, o resto estamos de capa caída. Sabe? A crise dos 30 está aí. Está aí, no? É para Non os sei, 40 non sei dou fe que eu. teño eu, que fago para esta xente, os excesos non perdoan. A todo isto estades xuntos dende o instituto do IES de Teis, non sodes sempre saídes de aí, non? Do ensino Sí, público. dende o IES de Teis Sabedes as cosas que eles dous dende aínda máis dende o colexio de San Salvador de Teis. Dende San Salvador de Teis. Eu tamén coñecinos no sexto curso, porque eu son de Ferrol, viñen vivir para Vigo. Pero sí, dende fai moito tempo, moitos anos, demasiados, non quero contar. Bueno, decía antes Gabi, non estábamos falando de que el decía que estiveron dando a murga ou a tabarra cos vídeos, eu non opino o mesmo, penso que non foi a tabarra, estiveron moi chulos. E quería preguntarvos por iso, non? Que para empezar polo viral, non? Polo o Samil e Portugal que temos todos na cabeza. Como xorde iso? Porque eu lembro ver unha foto nas redes sociais en pandemia que eu penso que erades Gabi e máis ti Juan en Portugal, os dous, ou igual me estuve enjanando, non sei, no? Pode ser. En plan, que debe ser cando foses falar co Quimbar, No, como foi? foi No, cando contar. fóramos a Monção, pode ser. Sí, é que era ao na chino ponte. de Monção. Era na ponte. Fóramos ao chino de Monção Que pensei eu. Que cadraba cos os partidos da Eurocopa Pode ser, ou non sei pode que carallo ser, había. E ahora nos fomos a Monção a un chino a ramblar con todas as bandeiras, camisetas, Ben, ben, ben. sombrillas de todo. Xa pensando no vídeo, non? Claro, xa pensando no vídeo, xa estaba presentado. Pero conta de onde, Claro, contanos, conta de onde saíu o de Quim Barreiros, porque en parte o de Quim Barreiros, a ver, a noso tema xa o tiñamos grabado, o de Samil e Portugal, era un tema que xa levábamos tempo tocando e xa o tiñamos grabado po disco. Pero así a última hora empezamos a dicir, buah, anda que non molaba, e si a mellor chega a ser por nós,. Quedaba en no anda que non volaba, pero este fulano foi É un argallante, foi quen argallou o rollo. Contanos, Juan, como foi? No, a ver, eu estiven dando a tabarra, pero moitísimo tempo estaban que sí, bueno, veña, hai que chamalo, que non sei que. Ao final, por mediación de Augusto Canario, que é outro Sí, sí. outro grande, que bueno, nos coñecemos polo tema dos carunchos e tal. Sí. Nada, me pasou o teléfono encantado e aí lle din a Gabi. Estuvo, canto tempo estiveste xa? No, te collera da primeira vez, creo. E logo estivera sin coller o teléfono. Asustáchelo, Gabi. Xa pensábamos que non iba, que non iba. Primeiro Gabi estaba chorando bastante. Porque primeiro, en plan, mandámosles un mail super serio dende a promotora nosa, desde Galunk, un mail super serio, non hubo resposta. Logo Gabi falou con Chanquete, conseguimos o número e Gabi lle mandou un WhatsApp. E Gabi estaba chorando, en plan, Pepe, non me responde Quim Barreiros, estou fatal, xa todo foise a merda. E ese mismo día o chama Quim Barreiros. E xa lle di, hola Gabi, son o Quim Barreiros. E Gabi ya, eu creo que lle deu un síncope nese Claro, momento. esa sensación querémola coñecer. Como é que te chamen Esa por teléfono Quim Barreiros? Esa sensación foi a hostia. Esa sensación foi a hostia porque ademais estaba moradísimo. Estaba moradísimo, que estábamos de viña de casa deste e estaba morado. Xa eran as tantas da noite, de repente me chama e de repente ademais era chamada de WhatsApp e saía a cara del. E eu en plan, buah, estou morado, a ver como xestiono esto ahora. En plan, coño, en plan, sí, hola, hola. Hola Gabi, sou Quim, non máis. Bueno, super amable, super atento, púxose a tocar co acordeón a dos a mil en Portugal despois noutra chamada por medio, e eu dicía, buah, esto é oro. Pa min foi dos momentos máis emocionantes do ano. O sea, foi increíble, foi a hostia. Bueno, despois un viral, non? Non sei cantas reproduccións levas xa, pero uf, milleiros levabas 60.000 Claro, ou unha así. animalada, non? Eso tamén ten que molar moitísimo, non? Facer algo e de repente pete dese xeito, non? Porque pa vos foi o primeiro viral así ou había algún antes? Ahora igual. No, no a ver, nivel, o sea, está ben, no? Ter as reproduccións, pero quero dicir, a min polo menos supome o mismo O sea, como que que ver un, 5.000, o sea, vaya. o número, sabes, Sí. o rollo foi a experiencia Xa de te gravalo, entendo. de dos colegas, facer aí a movida, que viñese o Quim, comer un churrasco con el, de risas, tal. Sabes, é como todo eso e logo das visitas, pois eu que sei, é máis anecdótico. Claro, perfecto. Sabes, todo, e os outros vídeos tamén fixemos outros tres e pois cada un ten a súa historia tamén e en todos o pasas ben. Eu, por exemplo, un momentazo tamén cando estábamos gravando a Acacia e baixou o Navarro correndo unha costa enorme aí, buah, e lanzouse contra unha árbore, machacala como si fora unha acacia, era un loureiro. E todos dicíndolle a Navarro, é un loureiro, e o tipo se para así. Entonces eu que sei, cada vídeo tuvo as súas historias detrás. De feito, queríamos preguntar por iso, non polos outros vídeos, porque é a primeira vez que apostades tan Sí. Non é o primeiro videoclip, porque xa había máis cousas, pero é a primeira vez que facedes eso, pois catro vídeos, non, para un traballo e tal. Como se vos deu por aí? Foi tamén por entrar con Galún, que é algo independiente? Nós sempre cando sacamos as cousas, pois non nos rayábamos nada e sacábamos as cousas así un pouco ao chou, en plan, bueno, a ver se lle mola a peña, se non danos igual. Pero bueno, esta vez como estábamos con Galún, e Galún realmente o que fixo foi meternos caña, en plan, mira, facede isto porque isto vai petalo a hostia. Entón nos puximos a traballar, en plan, realmente cada mes estábamos grabando un videoclip. Grabábamos o videoclip anterior o mes que saía. o que estaba saindo nese momento. Entón, claro, era un pouco bastante contrarreloxo. Claro, con presión era. Claro, era totalmente por presión e logo nos dimos conta que realmente sí que é unha boa idea porque chegoulle a moitísima peña. En plan, eu sí que me preocupei bastante polos números no Samilo Portugal. Eu sí que estiven bastante rayado, en plan, e logo había peña que nos respondía, o sea, o vídeo ten millóns de comentarios, pero hai un que é peña portuguesa explicando o tema, explicando en plan que significa o verbés, que significa Samil, que significa toda a nomenclatura realmente, que é o carné do xabarín que sae. Claro. Explicando todo. Entón, es que foi realmente eu estaba loquísimo. Eu estaba todo o día en plan, pero a ver, pero ten que haber máis reproducción. Sí. A droga das redes sociais, no? Sí, pero bueno, sí. Cando é así, en pequenas dosis a veces está ben, non? Sí, a ver. Tamén tomala. E bueno, xa falando do concerto de hoxe, porque aparte tedes que, imagino que tomar picarlle algo e subir a tocar. Non dá tempo xa, bueno, pois xa comemos despois. Contádenos que, bueno, Sí. que vai ser unha presentación do disco, vai haber algunha sorpresa, como vai ser? Sorpresas, igual sí, non sei, pero bueno, o disco Ah, sí, imos sorpresas. presentalo, o sea, a presentación. Claro. Estará o disco xa disponible, os que veñan hoxe poderán mercar o disco, Ajá. poderán mercar o vinilo, hai camisetas tamén de A canto está o rapante. Tamén temos pegatinas, pósters, fixemos de todo, traballamos moitísimo esta vez, increíble, eh? Hai merchan, xa sabedes, e onde se pode conseguir eso? A xente que non ten a sorte de estar hoxe aquí na Sala Master, onde pode conseguir? Moi en Na breve, web vosa? moi en breve xa imos poñer unha tenda online e a xente vai poder mercar por internet. Ajá. Vai chegar a casa e todo. Pois aí tedes o vinilo dos Vacalouras, novo disco Xuventude Prexubilada. Bueno, máis nada, non sei se queres dicir algo máis, se non despedímonos e bueno, a tocar. Nada, moitas grazas a vos, como sempre, por estar aí, por seguirnos dende hai tanto, dende o comezo, ademais, por apostar por nós. Non sei se queredes vos dicir algo. Bu! Pasádeo ben no concerto, que é o importante. Aí está. Bueno, pois nada, saudiña, chao, chao. Se fala des traballadores. Aforcarse coa soga no pescozo está moi visto, non é algo novedoso. Abrirse as venas coa coitela de afeitar deixa manchas complicadas de sacar. Sobredose de antidepresivos e de actores e cantantes aburridos. Quitarse a vida é algo moi comprometido. Se vas facelo, faino con estilo. Tírate da ponte. Non sei! Mentres ves bateas e pasa los yates. Tírate da ponte. La ponte de grande. Pegarse un tiro require puntería. Intentouno xa Froilán e furou coas zapatillas. Inmolarse, prenderse lume enteiro deixa cheiro a churrasco no braseiro. Darte un gozo o Partido Popular é moi lento e doloroso é difícil de aturar. Quitarse a vida é algo moi comprometido. Se vas facelo, faino con estilo. Tírate da ponte. Son 50 metros de salto elegante. Mentres ves bateas e pasa los yates. Tírate da ponte de Rande. Me gusto de saltar, me gusto. Millet é unha das bandas que máis está petando no panorama metaleiro galego. Pati Castro subiu falar con eles ata a Sala Rebullón en Tameiga. Isto foi o que lle contaron a Pati os da Mariña. Hola, moi boas, moitas grazas ás miñas compañeiras e compañeiros de GZ Música. Son Pati Castro e estou a presentar a sección de Mulleres Galegas Cañeras para GZ Música. E hoxe teño o gran placer de estar cunha banda que teño especial predilección e chámanse Milet. Hola, moi boas a todas e todos. Milet ten unha historia moi chula que nos vai contar aquí Marcos de como se coñeceron alá xa polo 2009, pero me parece moi interesante decirvos que o seu nome vén dos fillos de Mil, que era o neto de Breogán, que foron os devanceiros dos irlandeses, pódese decir, e que ademais son os milesios. Como foi encontrar a estos milesios e facer esta formación deste grupo? Realmente o grupo comezou como a calquera brincadeira que quedábamos dous colegas para tocar, tanto eu como Diego, con outra xente dali da zona da Mariña, basicamente para tomar unhas cervezas, escoitar metal, falar das cousas dos nosos gustos e tocar. Pero axiña agromou o gusto por crear, tiñamos como esta predilección pola música folk, ao mesmo tempo polo metal extremo, e deunos por aí. Basicamente empezamos creando xa casi antes que saber tocar. Por eso se remonta quizáis tan atrás no tempo, porque bueno, o camiño foi moi longo e houbo que ir formando tanto a banda como formándonos a nós mesmos como músicos, porque realmente sempre fomos autodidactas. E cando tes unha pretensión tan grande como mesturar música folk e música metal, pois non vale con dar catro guitarrazos e listo. Entonces... Ao longo desta década, pódese dicir que tedes rexistradas varias maquetas, porque aínda que sí, agora mesmo sacastes un disco no 2019 e volvístelo a reeditar no 2020, e tuvestes o Cancioneiro da Enxebre Escuridade en 2012, Mitolóxica Errante e a novena Onda, Caeron os deuses en 2014 e Recolleita dos demos que han de ser esquecidos en 2016. Bueno, cuidado cos nomiños, eh? Editada baixo o selo discográfico Dark Woods, que é o mesmo que tedes agora mesmo, non? En unha edición especial tamén recopila todas as anteriores demos xunto a inédita, que son daqueles vellos osos onde morre a vida. Vale. Onde atopamos as diferencias? Ou onde atopamos as semellanzas nestes traballos? Que é o que fai que o anterior, de fai 10 anos xa hacia aquí, sexa este son tan específico de Milet, Dana? Bueno, realmente eu creo que todas esas maquetas forman parte como é como poder ver un book de fotos no que nos expresábamos como sabíamos por aquel entonces. Hai moitas cancións que son as mesmas, que se escoitas o que era a maqueta, non? Por decir así inicial, a como quedou hoxe, ou temas que cando entrei no grupo que non teñen nada que ver uns con outros, realmente xa tornaron, tiveron moito traballo de por medio, e ademais de que somos moitos músicos e todos teñen que facer algo, o sea, chegou un momento no que nos metimos nun traballo, ou como decía Marcos, era unha tarea que viñanos un pouco grande para todo o nivel compositivo que requería facer unha grabación, levar a cabo todo iso que fixemos na casa anteriormente. Cando nos vimos nun estudio, dímonos conta do traballo que levábamos detrás. Eu creo que escoitando, ás veces que se me dá por escoitar así os discos anteriores, claro, sempre dis, esto xa non me gusta tanto, porque claro, ves a mellora, pero tamén é moi bonito ver como creceu a banda e como crecemos todos de forma individual como músicos, e bueno, a sorte que tivemos de ser, bueno, unha banda que continuou no tempo gracias a que sempre había uns músicos que permanecíamos na banda. No 2019 publicastes o primeiro disco, como xa dixen antes, Catro pregarias no albor da lúa morta, gravado en Marín, nos Zoilo Unreal Studios. Unha grabación con 15 persoas, que se di rápido, eh? Contando tamén coa colaboración de músicos de agrupacións tan recoñecidas como Son de Seu, Quen Pallou ou Rodrigo Romaní Trío. Como foi esta grabación con Zoilo e como foi meter a tantísima xente que tiveron que participar? A verdade é que foi unha experiencia moi boa, ou sexa, foi intensa porque foron aí un mes máis ou menos de grabación aí intenso de moitísimo traballo, pero a verdade é que estivo xenial. Por unha banda, contar cos músicos de eso que veñen destas agrupacións senlleiras de folk, pois eu creo que fixeron un traballo espectacular, ou sexa, aí bueno, unha profesionalidade tremenda e creo que lle aportaron moitísimo ao disco. E logo por outra banda, polo feito de traballar con Zoilo, pois tamén xenial, ou sexa, claro, el realmente tivo que facer malabares para equilibrarnos a todos, non? Ou sexa, porque claro, un disco que tiña que sonar a metal, tiña que sonar potente, pero tamén tiña que sonar os instrumentos de folk, tiña que sonar todo no seu sitio, e aí a verdade é que coméndonos todos moito a cabeza, Zoilo coméndose a cabeza, nos coméndonos a nosa cabeza entre nós, al final creo que soubemos sacar o mellor posible de todos e vamos, quedamos super contentos con este disco. Bueno, xa cando tiñamos o disco na man, chegou o momento de decidir se queríamos ou editalo nós ou buscar unha discográfica. Nestes tempos, buscar unha discográfica é un tema complicado porque polo xeral sempre che van pedir unha inversión previa para eles facer as copias, a promoción e todo o que equivale a todos eses gastos. O tema foi que entre varios que vimos eran presupostos elevados, outros non te dan a confianza de facelo, entón apareceu Sound Age, que non pedían nada, solamente o que son os dereitos, non, de venta e pouco máis. Entón enviamos, traballamos con eles, é verdade que moi ben. Só simplemente fixeron as copias e enviaron os discos sin ningún tipo de coste pa que nós os vendéramos. Logo, despois, o friquismo que temos en riba, creamos unhas edicións especiais, caixas, vinilos Entón, a editorial aquí en España é Darkwood, é a máis ideal. Ahora, nós dicimos, temos un contrato con Sound Age e ahora queremos facer algo á venta con Darkwoods. O tema foi que Sound Age non puso ninguna pega, adiante, non puso pega. Pois eles moi ben, falamos dos rusos que son xente especial, pero mira, ahora da verdade, non miraron polo diñeiro, miraron pola nosa promoción. O tema foi traballar con Darkwoods, ten edicións increíbles, especiais, queren facelo todo moi estilista, moi único, moi de colección. Entón, claro, leva seu tempo, pero o resultado final é espectacular. Bueno, hai que facer composicións melódicas, hai que facer composicións instrumentales e ademais as letras teñen aquí un peso tamén bastante especial neste grupo porque recollen lendas, recollen poesía como moi escura, tamén un pouco críptica, non? Polo que eu sei, ti levas o maior peso compositivo e de letras. Explícanos un pouquiño o que é todo este proceso creativo, porfa. As letras basicamente son pois, un xogo no que añadir á música. Eso polo menos foi hasta agora, en como compuxemos hasta agora. Si é certo que hai outras formas de compoñer que si me atraen, como sería o contrario, non? De escribir e despois a partir de aí pois, facer a música, pero bueno, son, é dicir, hai mil maneiras, mil formas, simplemente son xogar con símbolos e xogar con un poquiño coas palabras para tamén deixar un qué, unha pregunta, non, na xente que escoita, que dice esta xente? Sobre as melodías, pois basicamente surxen pois ás veces tocando na casa, pois é certo que, o sea, non, ás veces cando decimos que mesturamos coa música tradicional, non é certo. Realmente hai unha inspiración, ni siquiera na música tradicional, porque a música tradicional tú date conta que morre ca época industrial, é dicir, nós estamos facendo metal que nace ca revolución industrial, é dicir, é como un pouco antagónico, non? Nós vemos que un concerto é algo máis que escoitar a música, que non deixa de ser un espectáculo e que o elemento visual é moi importante, e por iso a posta en Milez está moi elaborada. Está xa na casa, trabállase todo o atrezo, trabállase que todos saiamos así en conxunto, bueno, parecidos, é un pouco así para contextualizalo co álbum. O álbum ten a súa temática, as letras ten, como explicaba Marcos antes, teñen o seu simbolismo, a súa historia, todo. Trátase un pouco de unilo, o resumo sería dicir que é algo conceptual, facer que a escenografía evoque tamén a mitoloxía galega, o tradicional, o todo o que sacamos do folk, imos trasladalo ao escenario. De feito, algo moi importante neste directo que son, por exemplo, os interludios que fai aquí, que, bueno, que facemos no directo, moitos evocan como rituais tradicionais desta cultura. Pois iso que é moi importante que a posta en escena estea un pouco de acordo estea en comunión con esa intención que transmite a música. Sabe, non que cada un estea, non sei, vamos dunha forma e que non pega nada co rollo que queremos darlle. Pois un resumo así, como poñer un contexto o tema do álbum, o tema estético. Para o final, vouvos a ir pasando o micro. Se me facedes favor, ides primeiro dicíndome algúns de vós como foi isto de truncarse unha xira no medio dunha pandemia, porque a verdade é que 2019 foi un boom para vós, os premios NARF, os premios de audiovisual, a xira se terminan a edición, volvedes a reeditar en 2020 e de pronto 2020 con concertos e aí vos quedades. Como foi eso? E ao mesmo tempo, tamén, se me queredes contar que é o que vós esperades conseguir con Millet, pois ala, sodes ben libres. Pois, a ver, a pandemia para todo o que son as artes realmente truncaron todos os plans que tiñamos. Realmente, cando empezou, bueno, o confinamento e demais, foi como un parón que volvía, o sea, facíanos retroceder, porque deixar de ensaiar, deixar de traballar, implica tamén volver a perder ese ritmo que tiñamos. Pero bueno, eu sempre penso en ver hacia adiante e quedarme, claro, con todos eses recordos dos premios, foron moi bonitos e a verdade é que estábamos aí nun momento de empurrón, pero bueno, temos moitas datas pendentes de 2020 que tiñamos pois en Rumanía, en Portugal, que aínda non tocamos e temos moitísimas ganas de ir. Realmente tampouco somos un grupo de facer moitos directos, facemos 4 ou 5 ao ano, tampouco non foi a morte de ninguén. Tampouco. Entón, hai sitios que nos faría ilusión ir, pero bueno, mira, ao mellor o karma é sabio e foi ben así e non fomos e estamos aquí. Eu cando entrei en Melez, por exemplo, foi antes da pandemia, entonces ninguén agardaba tal cosa, obviamente. E eu pensaba que xa o tiña todo feito. Este xa gañaron os premios, xa teñen o disco grabado, xa teñen o vídeo feito, xa están as datas confirmadas, eu solo me teño que subir á onda e surfeala e disfrutar, punto. O chollo está feito, non? E chegou un fulano chamado coronavirus e mandou todo po carallo. Un baixón para todos, así que me gusta máis mirar pa diante. Eu máis que o tema de ir tocar, sacar novos discos, o que máis me gusta dos grupos é as experiencias cos meus compañeiros. Eu sempre gardo ese recordo. Podes dicirme, te acordas aquel concerto cando tocamos a canción? Non, non recordo ese pero no coche, ah, eso sí que o recordo. Esos detalles son os que máis me gustan por riba de todo. Podes ter un concerto malo, un concerto bo, tocar nunha sala enorme, nun festival enorme, nunha sala máis modesta, pero sempre a experiencia cos compañeiros. Personalmente gustaríame poder seguir dedicándome a cantar porque gústame e que este proxecto siga adiante nos anos. Eu véxome maior, como unha vella, facendo de vella no escenario. E espero que se dea ese caso. Se puidera viaxar, se puidera tocar e sobre todo levar a Galicia polo mundo adiante, non só Galicia, senón a lingua galega en sí. Que non se quede a cousa no primeiro disco e poder, sobre todo, evolucionar. É dicir, o primeiro disco está feito, necesitamos dar un cambio, unha evolución, buscar un Unha conexión aínda máis estreita ca nosa cultura. Pola miña parte, un pouco o que dicía Bruno. Eu creo que hai que dar a coñecer Galicia fora das fronteiras e que posiblemente sexa incluso máis aceptado, respetado ou, bueno, o que sexa que mesmo dentro do noso país, non? Creo que agora temos moitísimo potencial para poder eso, crear un novo álbum coas aportacións da nosa formación actual, vamos, creo que pode quedar moi guai. A banda ten un potencial moi importante que se pode explotar e que se pode chegar moi lonxe con el. Home, xa estivemos pola península e por Rumanía tamén. Por iso que penso que pódese coller todo esas ideas, todo ese material que ten e expandirse moito máis, expandir a cultura e dar a coñecela. Decirvos que esta xente terá que cenar, despois teñen un concerto, así que os imos a deixar, bueno, moitísimas grazas, xa sabedes, a escoitar a Milet. Ata logo, chao. Escoitaba berrar. Boyanka Kostova e Dios que te criu arrasaron con todo con OG. Agora chega Ácido Úrico, a segunda parte. Haberá unha terceira con Pili Papín de protagonista? Non o sabemos. Dentro vídeo. Arriscando o meu pelexo, porque este xénero fai tempo que no vexo. Producto fresco, patrimonio da UNESCO. Todo o proceso é nada pro fisco. Asumo o risco polo ben da crúa, é que alimentala como máxico cubo. Como papan, como roen, ataca a musculatura da mandíbula. Doe como papan, como rillan, teñen un peteiro fino que desbrozo, que pilla como catan, como oen, os mellores humilleres de temazos que molen como cantan, como escriben, so punchlines de cine que te papan como en viven. Que nunca biches ti tal cousa. Eu sei que ti morres por eles. Son o mellor de toda Arousa. E trouxen unhas gambas. Eu sei que son as que quería. Saíronme por unha ganga. Son o mellor de toda a ría. Ácido úrico, ácido úrico, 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 ácido úrico, ácido úrico, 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 ácido úrico, ácido úrico, ácido úrico, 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 ácido úrico, ácido úrico, ácido úrico, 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 úrico. Levo no macuto un produto fino, criminal material submarino. Nisto do marisco non arrisco un chisco, 100% puro como manda Cristo. Tan fresco que o levo vivo, sinte as nécoras falar comigo. Gamba, ameixa, santiaguiño, percebe un par de palés de albariño. Desde tomo doutor un chisco de gota, hinchoumo o pé e xa parece unha pelota. Veña, dalle, vamos ao que importa. Vou preparar a pota para paparota. Auga do mar e salgada e loureiro. Tempo xusto cocendo pa peteiro. Xa te pezo, xa salivo. Agardo que non traian conxelado nin cativo.